Os mariscadores de Noia colgaron temporalmente os apeiros de traballo. Tras unha proveitosa campaña de Nadal, o Cabildo decidiu pechar as autorizacións o pasado 3 de xaneiro para dar descanso aos areais nunhas semanas nas que a demanda de marisco cae considerablemente. As boas cotizacións do Nadal incrementaron aínda máis a facturación anual, que vai camiño de bater un récord. 19.700.000 euros de facturación, en kilos tamén cerca de 3 millóns de kilos entre ameixa e berberecho. 2.300.000 fon de berberecho, 115.000 kilos fon de babosa, 400.000 de xapónica e 42.000 de fina. Mais non se pode pedir, como digo, batimos o récord das anteriores. Aínda quedan por sumar os case 2 meses de traballo que quedan por diante cando os mariscadores volvan ao traballo o día 10 de febreiro. Paramos o día 3 de xaneiro hasta o 10 de febreiro que realizamos a campaña e, pensamos chegar aos 21, pero, a ver se chegamos aos 21 millóns de euros e estamos todos contentos, non? Mais non se pode pedir. É cedo aínda para facer previsións sobre a futura campaña, aínda que é certo que se observa menos cría que en anos anteriores. Sen embargo, dependerá de moitos factores, como as condicións climatolóxicas, a presenza de toxina e o resultado dos traballos de arado e sementeira que desenvolve a confraría en todas as súas autorizacións. Xa vamos cerrar unha zona da misela, unha zona grande para ir sembrando o que cola na máquina tanto o berberecho como a ameixa e xa con miras preparando a próxima campaña que non se ve tanta cría como outros anos porque estamos falando nunha facturación récord porque o ano pasado hubo moitísima cría que quedou para este ano e por iso hubo tanto berberecho, non? Xa hai moitos anos que non se cola tanto berberecho.